días, o secretario de Estado de Economía, Fernando Jiménez Latorre, aseguraba o martes pasado que a pérdida dos votos do PP nas eleccións europeas non frearía a xenda de reformas do goberno. Pedro Schwartz, catedrático de Economía, cree que os resultados da cita europea reflexan o descontento do electorado do PP, non polas medidas adoptadas contra a crise, senón porque se fixe o que non se debía. O catedrático de Economía considera que dita reforma debería constituir dunha rebaixa de impostos e de gastos. Pois agora imos con un novo intento de suicidarse. Esta mañá evitaron un novo intento de suicidio dun home que amenazou con cortarse as veas. Por segunda vez na semana, un agente de policía de Ourense evitou que un home se suicidase retirándolle o coitelo co que amenazaba autolesionarse. E o agente encontrou nun callejón intentando cortarse as veas cun coitelo. Cando conseguiu inmobilizalo, puido observar que era un coitelo de plástico. Ao parecer, o home sofreu un problema de adicción ao alcohol e un trastorno de personalidade. E xa protagonizou episodios similares ao ocorrido. Hoxe temos o prazer de entrevistar a Conchita Wurst, representante de Austria no Festival de Eurovisión 2014. A miña compañera Yaiza encontrase con ela. Bois días, Conchita. Para empezar, quería decirte que é un verdadeiro placer conocerte e facerte esta entrevista. A miña primeira pregunta é, por que Conchita? Por que ese nome? Pues todo empezou falando con un amigo cubano. Pregunteille que era o nome máis común que tiña no seu país. Entón, se dixo mi Conchita, é verdade que me agradou moitísimo, pareceu-me estupendo. Que queres representar como teu aspecto? Eu quero representar que non hai que ter prexuizos. Nadie te pode xulgar por como vistas ou como seas. Intento ser como son e darlle o exemplo a todo o mundo. E dáse máis importancia a tua voz ou ao teu aspecto? Intento poñer as dúas cousas en conxunto. E creo que na miña actuación o fixen bastante ben, por iso gané. Que pensaste cando foi a mesma cadea austríaca a que quería que fora representante de Eurovisión? Estaba sorprendida. Sorprendeu-me gratamente. Estou moi contenta por iso. Cal foi a actuación que máis te gustou de Eurovisión? Gustoume a de Arménia, xa que, cando que non lle gusto o seu cantante, pois a verdade é que me gustou. Pero a canción de Ruth é sana, pois tamén me encantaba. E para rematar a entrevista, por que te afeitaste? Bueno, este foi un tema dunha aposta que fixen que se ganaba a Eurovisión, pois afeitaríame. Pero non vos preocupedes que a barba crecerá nunhas semanas. Foi un placer entrevistarte. Moitas gracias. A famosa cantante Lady Gaga vese obrigada a cancelar unhas cantas datas do Art Pop Ball Tour 2014. Segundo comentou a cantante nas redes sociais, sofre unha bronquite aguda que nestes últimos días empeza a afectar á súa saúde, polo que anulará os concertos en Seattle e en Vancouver. Ela mesma afirmou que tarde ou cedo esas datas recuperaránse. Afortunadamente, o concerto previsto en Barcelona non será cancelado. Inkel é un dos promesos musicais da comarca. Aos 8 anos comezou a tocar o acordeón e tempo despois lanzouse ca gaita. Campeón ibérico de acordeón, gañador do concurso Toxos e Flores e finalista do Constantino Villota. Serafín Santamariña ten claro que o seu soño pasa por converterse en profesor de música. Bos días, estamos con Serafín Santamariña e dispóñeme a facerte unhas preguntas. Bos días, Serafín. Bos días. Tocar acordeón peche de familia? Pois sí, miña irmá empezou cunhas clases e empezoume a picar a curiosidade e ora estou tocando. E por que te animaches a probar a tua gaita? Porque miña avoa dixo que a gaita regalábana se eu a médica que ficaba a tocarla. Dediquei-me e agora tamén a toco. Por cal dos dous instrumentos te decantarías? Bueno, a gaita gustame moito, pero sin dúbida o acordeón, teño moito máis experiencia con el e teño moita unión con el. Que tes pensado facer no futuro? Pois primeiro acabar os meus estudos e despois estudiar logo un conservatorio para ser profesor de música.
E que opina a xente do teu entorno? Pois a verdade é que a miña familia, os meus amigos, todos os meus conhecidos apoian o mérito e estou moi contento. Moitísimas grazas por responder as minhas preguntas. Espero que teñas moita sorte no mundo da música. Grazas. Bon días, imos xa coa información do tempo. Galicia estará azotada por un frente de baixas presións que deixará abundantes precipitacións, sobre todo na provincia da Coruña e Pontevedra, podendo chegar ata cotas de 80 litros por metro cuadrado, co cal haberá alerta vermella. Para a provincia de Lugo e Ourense haberá nubes e claros, como poden ver, cara á zona máis leste, pois haberá mellor tempo, máis temperatura e menos precipitacións. Cara á zona do oeste haberá abundantes precipitacións, pero non tan fortes e intensas como na provincia da Coruña e de Pontevedra. Alerta vermella por ondas que poden chegar ata 7 metros de altura, a risco de accidentes, co cual non se podrá disfrutar da praia durante esta xornada. Refactos de vento procedentes do noroeste que poden alcanzar os 120 km por hora. Como ven, tamén hai unha alerta vermella no mar, por abundantes refachos, e tamén unha alerta laranxa no resto da provincia. Para a xornada de mañá o tempo cambiará. Chegará a Galicia un frente de baixa presión procedente do norte de África que deixará bon tempo, sol e calor. Na provincia da Coruña e Pontevedra haberá temperaturas máis suaves. Os ceos estarán parcialmente nublados pola mañá e se despexarán cara á tarde. Na provincia de Lugo e de Ourense chegará máis tarde este frente. O sea que ainda pode ser, pode que chove pola mañá ou pode que non. Pero de cara á tarde xa se despexará máis os ceos e tamén cara noite. Tarde e noite estará os ceos totalmente despexados. As temperaturas poderán alcanzar na provincia da Coruña, sobre todo na parte máis alta, hasta 32 grados. Cara ao mar as temperaturas suavizaránse e oscilarán entre os 20 e os 25 grados. Na provincia de Pontevedra haberá menos temperatura. A máxima, despois de que sea sobre unos 25-26 grados, e a mínima será unos 10-12 grados en todo este refacho litoral. No mar, hoxe non haberá ningún vento e as ondas non superarán os 10-20 centímetros. Co cal, hoxe sí poderán disfrutar todos vostedes dunha xornada de praia. Ademais, cumprirán un bon tempo a estes festivos venis moi ben, porque este ano vamos en Galicia, mas foi moi, moi chuvioso. Bueno, imos xa ca previsión por vindeiros días. A situación non cambiará, co cal seguiremos baixo ese frente de alta presión e que deixará Galicia con moi bon tempo e altas temperaturas. Non habrá ningún problema e poderán todos vostedes disfrutar dunhos días de praia. Recorden, ante todo, protección e moito cuidado a mañá. Isto foi todo, rematamos. Moitas gracias pola súa atención. Mañá volvemos. Partes, vamos a comenzar con esta noticia. O Real Madrid proclámase campeón da Champions League e neste partido xogou contra o Atlético de Madrid. E na primeira parte o Madrid tiña a posesión da pelota, pero ainda así costoulle moito chegar á área do Atlético. E nun córner, inesperadamente centra Gavi, remata Godín, que diga cobreu no mal, e Casillas saleu da área sin ter que salir e propiciou o primeiro gol do Atlético. A partir de aí, o Atlético de Madrid dominou durante a primeira parte. Ao comezo da segunda parte, cos cambios de Isco e de Marcelo, o Madrid conseguiu no centro do campo mellorar o balón e tuvo moitos pases. Hasta que no desconto, nun córner tamén, Sergio Ramos remata e marca. Florentino non puido aguantar esa inesperada alegría e saltou do palco inexplicablemente. A partir de aí, o Madrid ganou a Champions League e Casillas puido levantar a súa terceira Champions que conseguiu.
Ahora vamos a hablar de la selección española, que este viernes tiene un partido para preparar el Mundial, en la que entran 19 convocados. Segundo Verdi, no convocó a ningún jugador a la final de Champions, porque a fue ver, estaban muy desgastados. Él espera que para el día 2 de mayo podrá dar la lista de los 23 jugadores que irán al Mundial. Bueno, hablando de selección, vamos con la publicidad. No que regálanse dos entradas dobles para el partido que se celebra Sánchez Pizjuán en Sevilla, más 500 euros, más una osadía en un hotel.